Qué bonito es el castillo y el islote donde está. Y la pasarela que le pusieron para poderlo visitar. Los paseantes por ella, unos vienen Y otros van. Dar la vuelta a su entorno y a contemplar el mar. Y desde el mirador de la parte de atrás, los rumorosos miran y dicen: qué hermosa costa verde con sus entradas de mar y puntas de tierra salientes. La Coruña y su milenaria torre de Hércules de frente, y el sol de poniente manda sus rayos transparentes a este plácido lugar. Entonces, pois, para min o castelo é algo increíble, era algo casi inalcanzable, non? Eu lembro que cando era moi pequeniño, meu avó traíame a pescar. Estábamos ou ben polo embarcadoiro, ou sea, polo peirao, ou ben ás veces poñíamonos aquí no embarcadoiro do castelo. E desa época o que teño, do que teño recordo é, pois precisamente na parede do embarcadoiro do castelo había un rectángulo pintado de branco onde poñía en letras negras prohibido el paso ou dicir, había algún cartel alí pintado directamente na pedra que recordo, teño moi gravada esa imaxe do recadro branco pintado directamente sobre as pedras do embarcadoiro, da parede do embarcadoiro, onde se deixaba claro que alí non se podía entrar, non? Aínda que nós nos poñíamos por alí. Daquela época, o recordo que teño é que o castelo era un sitio prohibido. Teño as lembranzas dos soldados co seu fusil impedindo que a xente se poidera aproximar ou intentar entrar no que era a illa. E por outra banda tamén teño uns recordos difusos dos orfos da Armada e desos nenos que andaban correteando por aquí por Santa Cruz. Entonces pensar que viñan aquelos 80 ou 90 rapaces que eran dun sitio que para nós estaba lexanísimo, que era Madrid, e poder estar con eles, participar no pobo, todo eso supoñía moito. Nos permitían, durante esos meses, nos domingos e festivos, vir á misa, á capela. Entonces, nós non era que nos interesara moito a misa, pero a cuestión era que nos interesaba moito, porque mira, se estaba marea baixa, pasábamos andando. Entón, xa os rapaces estaban pola playa esperándonos e tal, e aquí nos xardíns. E se estaba a marea alta, era mellor todavía, porque nos pasaban en barca. Desde o peirao, desde o muelle, nos pasaban a lancha, incluso nos remábamos con eles, e bueno, eso ya era a aventura que te podes imaginar. Pa nós supoñía aquel domingo, xa non necesitábamos máis cousas durante o día. Con vir ás 11 da mañán aquí, xa o tiñamos todo solucionado. Os rapaces de aquí, de Santa Cruz, estaban celosísimos dos rapaces do castelo, porque máis nos íbamos á festa a Oleiros andando todos, e aquí lles tocaba unha campaniña para que volveran. Lémbrome de, claro, que se pasabas ao castelo, tiñas que ter cuidado de que non che subise a marea. Entón, claro, mentres estabas polo lado de diante, podías controlar máis ou menos que podías ir sen problemas, non? Pero sempre había ese estrés, se dabas un pouco a volta, de perder a referencia de cando subía a marea e cando non, non? E tal, e entón estabas co estrés de, buah, vou ter que descalzarme, había veces que te tiñas que descalzar para pasar, claro. Tamén me lembro de Josefa, Josefa do Castillo, que, claro, sempre andaba a trote preocupado das mareas. Entón, a xente dicía que se aproveitaba na carnicería ou nos sitios, porque claro, se tiña que esperar moita cola, e lo que a súa estrategia, polo visto, eu non quero calumniar a ninguén, pero a estrategia polo visto era: ai, Dios mío, deixadme pasar porque me sube marea e despois a ver como fajo. E daquela deixaban a pasar diante en todos os sitios, na carnicería, na pescadería, en todos os lados, de primeira, porque tiña que pasar por culpa da marea. Se non estaba Quijón para pasar na lancha, tiña que pasar a pé, e daquela era un problema. Compra do castelo é parte de un modelo de xestión municipal que implica, a través dos recursos económicos que supón un determinado modelo de desenvolvemento urbanístico, intentar reapropiar. para uso público instalacións que nese momento estaban ou ben sin posibilidades de uso ou eran privadas. E é unha das cousas que convertiu Oleiros nun concello orixinal. Lémbrome que antes de que se fixera a compra falábase de que quería comprar Julio Iglesias o castelo, de que querían facer un casino, un hotel, bueno, moitas cousas se falaran, non, e tal. E lémbrome da festa que se fixera aquel día, lémbrome de pasar na lancha, lémbrome que íamos con veciños, ia miña nai na lancha, cando nos pasaron e tal, e ían todos nerviosos polo da lancha, que non lles facía gracia ningunha. E lémbrome de estar pasando moi ben, sobre todo lémbrome da sorpresa que levei ao entrar, porque claro, eu moitas veces andara por fora, polo que son as murallas do perímetro, non? Pero nunca entrara dentro. Entón lémbrome moi ben da impresión que me causou ver o xardín interior, as filas de plátanos, lémbrome perfectamente de que me fixera moitísima gracia a ventá redonda de atrás, o ese ollo de boi enorme que hai pola parte de atrás. Non sei, chamárame moita atención porque nunca non sabía como era por dentro, nunca me fixera unha idea clara de como era por dentro o castelo. Entón para mí foi unha sorpresa moi grande, lémbrome de pasalo moi ben ademais, de estar todos aquí, pois eso, comendo por detrás, coas merendiñas e tal. Pasáramolo moi ben aquela vez, sí. Os do ejército, despois, tiñan que hacer o casi tal como estaba, pero agarraron e tiraron os muebles por aquí pola ventana. Tiráronos aquí abaixo para que non se fixera con nada o ayuntamiento, non sabes, porque eran contrarios a pensar do alcalde noso. Un día, un sábado, un domingo pola mañán, cunha banda de música, ca marea baixa, todo o pobo, prácticamente todo Oleiros, entramos no castelo. Entramos no castelo e aquelo é que non vos podedes imaginar. Eu recordo que eu estaba traballando e cando cheguei xa viñan pola mitad da playa. Eu corría, corría, porque eu quería ser das primeiras en entrar, pero non daba chegado. Pero foi unha experiencia increíble, foi unha experiencia preciosa. Claro, lémbrome que cando se empezou a falar do tema da pasarela, pois houbo moita controversia nas casas, a xente non lle gustaba nada a idea. Cando era pequena, cando era o día de inauguración da pasarela, a miña nai tróuxome e fun o primeiro bebé que pasei a pasarela. Pois chegou un momento en que eu souben que o castelo tiña a súa pasarela e dinme conta que xa, polo menos físicamente, se podía chegar ao castelo e ao que se facía alí. Porque desde que fixeron a pasarela, xa te digo, Santa Cruz non, mira que lle dou moita vida a Santa Cruz, eh. E tamén é certo que cando se puxo en marcha o proxecto da pasarela, houbo sectores sociais de aquí de Santa Cruz que estaban en contra desde unha visión romántica de que como se o castelo perdera parte da súa virxinidade, porque agora o acceso sería moito máis doado. E a miña impresión é que esos sectores co tempo comprobaron que a pasarela, en vez de quitarlle encanto ao lugar, o que facía era incrementarllo, porque facilitaba que quen realmente aprecia isto moito pudiera disfrutar del con moita máis naturalidade e con moita máis constancia. Entonces a illa agora é moito máis utilizada e a pasarela non é solo útil ou imprescindible para que un proxecto como Ceida poida funcionar, senón que suministrou unha nova posibilidade de disfrute do seu patrimonio a toda a poboación da parroquia e en concreto da localidade de Santa Cruz. Outra cousa que convertía Oleiros nun concello orixinal era un compromiso ambiental e ecoloxista moi por riba de calqueira outra práctica municipal en Galicia, e que tiña moito que ver con o equipo de xente que naquel momento estaba gobernando aquí. E é o que explica que se apostara por dedicar o castelo a un centro de referencia de educación ambiental, copiando o modelo que o propio Estado estaba poñendo en marcha co Centro Nacional de Educación Ambiental en Valsaín, en Segovia. O que eu estou precisando, e é unha das cousas que máis me gusta. Penso que un centro, un lugar como este é un referente. Non solamente para Galicia, é un referente para toda España. Hai outras entidades que teñen afinidades co que fai o Ceida e atopan aquí un apoio, atopan aquí un lugar. Para o Concello de Oleiros é un símbolo da acción de moita xente. É un resultado dende que era unha pequena entidade que. Pouca xente coñecía ata o de agora. O castelo é o castelo, pedra, rocha, area, historia. O Ceida tamén é historia do esforzo de moitas persoas, e o Ceida de hoxe en día é a xente que está alí. Mais que os programas, detrás dos programas, dos cursos, das exposicións, o Ceida de hoxe en día é a xente que está alí. O meu sitio preferido do castelo, sen dúbida, é na parte de atrás, en dirección suroeste. Hai esa zona que é así un entrante, puxeron agora dous bancos hai pouco, dá o sol de maravilla polas tardes, en pleno inverno está resguardado do vento do nordeste, unha temperatura fantástica, hai así pedras que che permiten sentarte na pedra directamente como se fose unha especie de banco natural, é precioso, eso é fantástico. A propia furna que hai por debaixo dun dos pasadizos de pedra, nun dos eso é precioso, esa parte é a máis bonita de todas, sen dúbida. Mira, aquí cóllese lubina, non moita, pero bueno, de cando en vez, sargo, hai peixe da vara, que é o vello, as bicudas, maragotas, e tamén collíase moita anguila antes, pero a anguila foi algo que foi desaparecendo, foi unha pena. É moi variado, salmonetes, chaparellas, é moi variado o que se pode coller aquí. Un dos días que máis me gustou foi o día de a toma do castelo. Fixemos probas, a rosca, como todos os anos. O futuro do castelo está máis que garantizado e que seguirá sendo, e probablemente cada vez máis, un referente paisaxístico de valor natural e de valor histórico-cultural que non se vai perder. A min de maior gustaríame vir a bañarme, a ver as árbores, a disfrutalo porque gústame moito. Que siguiera tendo unha identidade un pobo e que o castelo fora o símbolo de todos nós. Hoxe en día o Ceida, que vive no castelo a través da súa xente, tamén defende. Defende a natureza, defende o patrimonio. De poder entrar aquí e dicir, isto é noso. Y ahora, si me lo permiten, yo les pregunto, y ustedes, si son tan amables, me dirán si lo que acabo de relatar está bien o está mal.